Son Isabel Campo, nacín en Guitiriz, na provincia de Lugo. Gustan os refranes, gustan as costumbres de antes, para que non se perdan, efectivamente, porque senón os que somos un pouco, os que somos máis vellos, os deixamos, a xente nova hoxe non está polo asunto, en general. Home, non todos, pero tampouco... Entón, a mí gustan esas tradicións. Os meus netos pregúntanme, cando lles digo algunha cousa que non entenden, abuela, que quere dicir eso? Entón, eu trato de explicártelo na medida que eu sei, máis ou menos, porque, bueno, o meu galego tampouco non é de moita gramática. É un pouco de oídas ou de costumbres de falalo, non? E de que non quere que se perda. Non vale as orellas dun canches de auga, que non vale nada, que é unha cousa que non ten importancia, porque as orellas dun canches de auga tampouco valen moito. A ter máis lengua que a vaca rabo, iso dice, pois, dunha persona camifaladora. Entonces, claro, o rabo da vaca é bastante largo. Para que a lengua seña igual que o rabo, xa fai falta ter lengua. Toma, que non quero de ver a pobres. É unha expresión que se di en plan despectivo, a mellor, toma, que non me interesa. Aí che vai, non quero de ver a pobres. Sin ser un insulto hacia a persona. E chegoume co pan quente. Pois chegoume con aquela cousa que eu non contaba. Agora chego a ti, toma, aí tes isto. Eso é o que se dice. Chegoume co pan quente. Pois, po pobre sempre noite, unha lamentación de que, claro, o pobre non ten tantas oportunidades como o rico. Baixado o bispo cociñeiro, pois que antes estaba nun cargo moi alto e polo cociña baixou para baixo, baixou do puleiro. Vas buscar a manteca ao fociño do gato. Vas buscar a ti a manteca ao fociño do gato, vas buscar a cousa ti onde non a podes coller. Estas son cousas que son do pueblo, de onde somos nosotros, que por outro sitio hai outras costumbres, ou outros refranes, ou outros ditos, son ditos populares que están aí. Son costumbres de decilas que che salen voluntariamente, que non é que esteñas aí... Como é o meu vocabulario, pois salenme falando. E sobre todo, falando cando estou na aldea, salenme máis que aquí. Gústame moito que a xente fala galego, moitísimo. É unha cousa que a min me gustaría de verdad que os meus netos lles gustara máis do que lles gusta. Pero bueno, trato de inculcarlles, eu na medida do que podo, trato de inculcarlles a que falan o galego. Además, toda a miña familia somos de galego, todos. Non hai naide que non me guste falar galego. Ben falado. Se un caixón está ata arriba de cousas, está Cheo. É outra maneira de chamarlles aos porcos. Cochos. Ademais de pantalóns, as nenas tamén poden poñer unha saia. Ves como sabes? Xa ven que Isabel Campo ten un falar moi florido. Unha expresión que me chamou moito a atención dela é: estás aí tan tranquilo, sabes que tes que ir por o avión e chamaste da túa terra. Chamarse un da súa terra para Isabel Campo é ser persoa tranquila, que toma todo con calma, que non se altera por nada. E un dito que me impresiona moito é: pro pobre sempre é noite. É curioso como na vida parece que o mal se concentra nunhas persoas e o ben se concentra noutras. Corre o ouro pro tesouro. En cambio, detrás do pobre sempre anda o demo coa fouce amolada. Amolada quere decir afiada. Estes sí que son os grandes misterios da vida. E a lingua é o bisturí que disecciona os tumores da vida. A lingua, ella é unha cousa moi seria. Abor.